Buenas tardes, un día más en la sección del vestuario. Esta semana tenemos a Román, uno de los capitanes del equipo. Y bueno, vamos a empezar la entrevista. Buenas tardes, Román. Buenas tardes. Bueno, primero, después de tantos meses lesionado, ¿cómo te sientes al tener por fin el alta médica? Pois a verdade é que un pouco liberado, porque despois de tanto tempo, a verdade é que eu nunca estuve lesionado máis de un mes e medio, sabes, como moitísimo. E a verdade é que estar tanto tempo fora do fútbol, pois, é duro. A verdade é ver como os teus compañeiros, pois, entrenan, siguen xogando, e ti, pois, só podes apoiar de outra maneira no campo, é duro. Pero, bueno, salindo adiante pouco a pouco e ayudando ao equipo. ¿Qué ha sido lo más complicado, Román? ¿El aspecto físico o el aspecto mental en torno a la lesión? Eu creo que foi máis o aspecto mental, ao ver de que primeiro foi unha lesión que parecía que iba a ser para menos, para unhas semanas, despois foi alargando, e ao final da tontería levo casi desde principios, non desde principios, pero casi desde principios de temporada sin xogar. Entón, agora, pois, tomalo, bueno, pois, intentei tomalo o mellor que puiden e traballar o máximo que puiden. ¿En qué momento vistes de la recuperación que iba por buen camino y que podrías volver? Pois, sobre todo, cando empecé a ir ao fisio todos os días, pois, intentar non fallar facendo os exercicios e, bueno, intentar que a recuperación fora para diante, pero sobre todo, sí, cando empecé a xa, pois, me deron citas de fisio todos os días, aí foi cando máis cambio notei para a melloría, fai 2 semanas empezando a entrenar pouco a pouco, e as sensacións foron boas, e agora, pois, moi ben. Eres uno de los capitanes, además de canterano, toda tu carrera en el orden. ¿Qué significa para ti volver a ayudar al equipo ahora en este momento clave? Pois, como ben diste, levo moito tempo aquí e, pois, a verdade é que este ano as cousas están salindo ben, e cando as cousas están salindo ben sempre todo é máis bonito, non? Entón, pois, se aínda con máis ganas se cabe, a máis de levar tanto tempo fora, sempre volves aínda con esa rabia de non poder axudar ao equipo todo o que ti quixeras, e pois agora collo con moita ilusión este tramo da temporada e pa diante. Desde fuera habrás visto muchos partidos y de todas las maneras. ¿Cómo has visto al equipo durante tu ausencia? Pois moi ben, só hai que mirar a clasificación, estamos en playoffs de ascenso e non baixamos nunca do quinto puesto, son cousas que tamén hai que ver que o equipo foi regular durante toda a liga e, a ver, iso non quita que houbera baixóns durante tramos da temporada, pero ainda así soupemos manternos, os outros equipos tamén o teñen, non só o ten Ordes. Pois, moi ben defensivamente, en algúns partidos duros fora da casa, pois con bastantes chegadas de gol, que pois, somos un dos equipos máis goleadores da liga, moi ben, así, bueno, así están os números. Ahora que ya tienes el alta, Román, ¿cómo te ves físicamente y te sientes preparado para competir ya? A ver, sobre todo a semana pasada, si que, pois, ao estar tanto tempo fora, tamén o medo de volverte a joder outra vez para tanto tempo, pois igual si que te cohibe algo, pero tamén foi o que me dixeron no médico, que me tomara 3 entrenos para volver a coller ritmo, volver a coller sensacións, e, bueno, pois, agora moi ben, a verdade, esta semana estou moi contento de como está respondendo o meu corpo, a verdade, e ben, xa ao ritmo dos meus compañeiros, e cando o míster decida contar comigo, eu estou preparado para iso. Después de tanto tiempo como estamos hablando, ¿qué es lo que más ganas tienes de volver a sentir dentro de un campo? Pois, como goles meto poucos, polo menos, pois, experimentar unha vitoria na casa, sobre todo agora que si que nos estamos empezando a xogar cousas bonitas, ademais, pois, pois sí, unha vitoria na casa,
xogando ben, se poida marcar un gol, pero bueno, como iso pasa poucas veces, conforme con ganar. Te marcas algún objetivo personal para este último tramo de Liga? Sí, pois volver canto antes a xogar o máximo posible, axudar o equipo en todo o que pode, se pode ser no campo mellor, e se ten que ser pois desde o banquillo ou desde fora, pois igual, e nada, conseguir levar ao equipo ao objetivo, que agora mesmo é o ascenso, tal e como estamos, e celebralo con a nosa xente. El equipo está peleando na parte alta de la tabla. ¿Cómo ves tú, ahora que ya empezaste y desde fuera, al grupo para este último tramo de Liga? Pois eu o grupo, a verdad, que o vexo moi unido, moi intenso nos entrenamientos, con moitas ganas. Os 3 días da semana que estamos entrenando, a verdade que moi ben, e non hai ningún reproche dun compañeiro ao outro, e o grupo vai todas a unha, e aí é cando se van conseguir as cousas grandes, cando todos van a unha, sempre van salir as cousas. Para digamos, el elemento clave, como lo definías con una palabra, lo que haría falta a este grupo de aquí a final de temporada, para seguir manteniéndose en estos puestos? Eu creo que, chegados a este punto, o que vale é a constancia, non baixar nada porque os outros non o van facer, e poden beneficiarse de que nós baixemos para pasarnos pola dereita. Entón, nós o que temos que facer é seguir competindo martes, jueves, viernes e os domingos, sobre todo, para seguir sacando os resultados, que ahora mesmo dependemos de nós mesmos, non dependemos de nada máis. Entón, hai que mentalizarse neso, que nós temos que facer o noso traballo sin mirar ao resto. Moi bien, este fin de semana vamos a Dubra. Que partido esperas? ¿Y crees que la derrota contra el Sofán del Dubra le afecta en esta racha buena que tuvo? Pois, a ver, eu espero dali un partido duro, porque todos os anos que fun ali o foi. Ademais, hai varios compañeiros ali xogando, como a Samuel Barral, que estuvo con nós hasta fai pouco, tamén é un xogador duro. A verdade é que pois, é o que espero, un equipo con moita intensidade, que xoga ben ao fútbol, xa se viu que lle ganaron ao Negreira na súa casa, que non lle gana calquera. Pois eso, un bo equipo moi intenso, con xogadores veteranos, que nós temos que saber ir ali, xogar o noso partido e intentar ganar. Que tendrá que hacer el Órdenes para sacar os 3 puntos? Pois xogar como sabemos, intentar plantarlle cara, planear o partido conforme a eles, o sea, quero dicir, non temos que chegar ali e intentar xogar a outra cousa, nós temos que facer as nosas cousas e xogar como lo vamos xogando toda a temporada, que non nos foi mal. E por último, desplazamiento a Dubra, ya lo dijimos antes, mensaje para la afición, que seguramente al ser un desplazamiento cercano también se mueva gente. ¿Qué le diríamos a la afición? Sí, eu espero que acuda todo o máximo de xente posible, que se enganchen aínda máis a nós, que sí que sentimos pois o calor deles cando estamos na casa, pois queremos tamén que os partidos que quedan agora fora, sei que agora co tempo que ver non é fácil, pero agora xa empeza a vir o bo tempo, pois que se animen a vir ao campo, a animarnos, que nós sí que o notamos moito, e que, que imos intentar dar o máximo posible para que a final de temporada poidamos celebrar todos. Pues muchas gracias, Román. A ti.